Moi boas, María. Mariana. Narrativas, no, perdón. No, habitando Habitando historias. historias, oídos, non vexo nada, eh. Dez experiencias alrededor do libro da lectura. Pois Gala se acaba de sacar nunha edición de Monse Muriano este libriño, pois que fala deso, da importancia do libro e da lectura. E entón o que fixo Galaxia foi, bueno, Galaxia non, realmente supoño que a proposta partiu de Monse Muriano, pois foi elexir a 10 persoas todas relacionadas co mundo do libro, é dicir, hai un editor, hai varias escritoras, hai docentes, hai incluso unha escritora e contacontos, como a Paula Carballeira, por exemplo. E entón, cada un deles pois conta un pouco a súa experiencia relacionada cos libros, Cos non? libros. Entón, bueno, penso que como cada un ten un punto, todos queren o mesmo, que facer lectores, non? E descubrirnos o que é a maxia da lectura. Pero cada un, a través da súa experiencia, pois con métodos distintos ou con distintos xeitos de ver as Ou de cousas, relacionarse ca literatura, uns efectivamente. publicando libros, non outros escribindo, Sí, outros, pois os docentes intentando intentando transmitir transmitir eso que no ese que gusto, non? sí, Pois ese bon hábito, desde non? libros, Que claro, desde realmente calquer tipo de lectura, porque un dos capítulos, por exemplo, está dedicado ao álbum ilustrado, que ao mellor consideramos que simplemente para nenos, témolo falado máis moi veces, moitas que e que hai nos gusta, polo menos a min gustame moito. efectivamente, pois Xa me gustaba de pequena, un pero sígueme pouco. gustando de maior. Pois un pouco vai por aí e despois fala tamén dos booktubers. Sabes o que son os booktubers? Eu sabía o que eran os youtubers. Pero os booktubers resulta que son rapaces que tamén en YouTube o que fan é comunicarse pois cos seus seguidores, pero falando de libros. Do que lle gusta, do que non lles gusta, de, bueno, fan críticas un pouco de libros. De Así que que non está as mal redes porque é unha sociais tamén forma sirven para cousas. de fomentar a lectura Efectivamente. cando recomendas a algún libro. Tamén sabes o que temos que ler, María? Xornais. Bueno, calquer tipo de lectura, bo, Bueno, neste caso eso, no, fala da eso, lectura esto en xeral, es lectura en non. xeral e tamén os xornais, polo menos empezar por algo, por esos contos que moitas veces traemos aquí, que tamén nos gustan os maiores. Aí está Pois claro. xa saben, motivos para ler. Este libro danos moitos e, ademais, supoño que teñen moita xustificación para que cada vez leamos máis. Xa o saben.